Ola, o meu nome é Daniel Amarelo, eu son originalmente de Narón e son pesquisador, activista e editor. Actualmente traballo na Universidade do Colorado e gustaríame para esta pílula da Deputación da Coruña no ciclo Liberdade de Ser e Sentir falar dunha noción que se chama metronormatividade. Mais para iso, imos cortar a segunda parte da palabra, normatividade, e imos a unha noción distinta. Primeiro, chámase heteronormatividade. A heteronormatividade é unha noción que indica que socialmente, nas nosas vidas, temos unha presunción de ser heterosexuais. Pártese da idea de que todo o mundo é heterosexual e espérase de todo o mundo que se comporte de maneira heterosexual. O concepto de heteronormatividade implica unha regulación social en que se parte da idea de que todas as persoas debemos ser heterosexuais. Pártese dunha idea de que existen só homes e mulleres, dun binarismo de xénero, e de que os homes e as mulleres deben estar xuntos en relacionamentos fechados e de forma heterosexual. Isto ten algunhas consecuencias. Por un lado, consíguese que a heterosexualidade sexa a norma, que ninguén cuestione que o poder, que a centralidade está nas persoas e nas relacións heterosexuais. Pero tamén ten outra consecuencia, e é que todas aquelas persoas, prácticas, relacións que non son heterosexuais, que son de sexualidades diversas, como pode ser homosexual, como pode ser pansexual, outras moitas, sexan marginalizadas e sexan afastadas. Con base nesta idea que acabamos de explicar de heteronormatividade, imos ir explorar unha outra idea, que acaba da mesma maneira, coa palabra normatividade, mas comeza por homo. Neste caso, falamos de homonormatividade. Este concepto, homonormatividade, implica que dentro das comunidades LGBTIQ, dentro das comunidades de gays, lésbicas, trans, etc., chega a darse un proceso polo cal as normas da heterosexualidade, normativa, compulsoria, obrigatoria, se trasladan para as propias comunidades diversas. Entón exiximos dos nosos compañeiros e compañeiras que se comporten de formas, entre aspas, heterosexuais, que sexan persoas que van ao gimnasio, que están casadas, que son monógamas, que non cuestionan outro tipo de frentes políticos, ideolóxicos e que se adecúan ás normas heterosexuais. Evidentemente, isto é un problema, porque fai que as persoas diversas se acomoden a unha norma preestablecida e a unha norma que nos homoxeneiza a todas. Con base nesta idea de homonormatividade, que viña da idea de heteronormatividade, imos tentar explorar un último concepto, un concepto que para a Galiza contemporánea pode ser moi importante. Trátase da metronormatividade. Metro quere dicir urbano, cidades, o mundo, digamos, cosmopolita, entre aspas, non? Se se espera das persoas non heterosexuais que só poidamos crear as nosas vidas de forma libre e digna nas grandes cidades, isto implicará, co paso do tempo, que abandonemos o rural, con varias consecuencias. Por un lado, créase unha imaxe de que o rural é un lugar abxecto, que é un lugar problemático, que é un lugar perigoso e onde non existen sexualidades diversas. Por outro lado, en canto se estereotipa o rural galego ou o rural en xeral como un lugar onde non hai diversidade ou onde non se pode ser libre en comunidade, créase unha imaxe de reificación das grandes cidades. Todas as persoas temos moitas identidades, non temos solamente unha identidade sexual, temos identidades lingüísticas, identidades étnicas, identidades de moitos tipos. E o que conseguimos, se nos enfocamos só nas grandes cidades, segundo a metronormatividade, será que cancelemos outro tipo de identidades que tamén son importantes, que renunciemos, por exemplo, ás comunidades locais, ou que renunciemos, por exemplo, aos lugares en que se falan linguas pequenas. Por exemplo, existe unha exixencia de que as persoas non heterosexuais teñan que mostrar verbalmente que non o son, o que se ten chamado coming out, ou saída do armario. Isto non está disponible para todas as persoas, e non deberíamos tampouco esperar isto de todas as persoas. En ámbitos rurais, tal vez haxa persoas que non fagan este paso de visibilización, porque a visibilización non sexa algo tan relevante, senón que facer parte de forma progresiva desas identidades locais, desas comunidades locais, sen crear grandes disensos coas veciñas, cos veciños e explicar pouco a pouco as cousas, é tamén unha forma lícita de mostrar a diversidade.
A metronormatividade fainos crer que só existe unha forma de ser diversas e unha forma, que é máis importante, de mostrar que somos diversas. Por último, o termo metronormatividade é moi relevante para Galiza porque a produción cultural que se está a facer neste país nos últimos tempos así non lo indica. Temos, por exemplo, o Festival Agroqueer da Ulloa e un montón de iniciativas que desde as zonas rurais cuestionan a propia idea de rural. A metronormatividade, entre outras cuestións, tamén ten un camiño que é o de facer claro que existen só dous mundos, o rural e o urbano, cando isto non é ben así. En definitiva, explicamos tres conceptos que penso que son importantes para entender a sexualidade hoxe. Comezamos pola heteronormatividade, a idea de que só existen persoas heterosexuais e de que todas as persoas deberíamos comportarnos de forma heterosexual, ter relacións de homes e mulleres, fechadas, estáveis e que non cuestionen ese modelo de heterosexualidade normativa e obrigatoria. En segundo lugar, explicamos a homonormatividade, a idea de que dentro das propias comunidades LGBTIQ tamén as persoas esperamos dos nosos compañeiros e compañeiras que se comporten de forma normativa, emulando a vida das persoas heterosexuais. Por último, chegamos á idea de metronormatividade, a idea de que só existen persoas diversas nas zonas urbanas, nas grandes cidades. E na Galiza mostramos que non, que nas zonas rurais, que nas zonas urbanas, que nas zonas rururbanas, periurbanas, en todos os lugares, no noso continuo xeográfico e cultural, as persoas diversas existen e existen de forma diversa.